Algunha vez pensastes ideas para facer un mundo mellor? Todas as persoas podemos contribuir a isto. Por exemplo, reciclando, aforrando auga para protexer o noso planeta ou botando unha man ás persoas que máis o precisan. Pódese axudar de moitas maneiras e todas son iguais de importantes. Por iso, en 2015, 193 países uníronse para levalo a cabo e así idear un fin común, de onde saíron 17 obxectivos de desenvolvemento sostible para conseguir que todas e todos tivésemos os mesmos dereitos. Este encontro chamouse Axenda 2030, porque a idea é que cumpramos cos obxectivos nese ano. Esta axenda fala de obxectivos tan importantes como acabar coa pobreza do mundo, velar pola saúde e o benestar de todas as persoas, o dereito a unha educación inclusiva e de calidade para todas as nenas e nenos, vivir nun mundo onde as mulleres e os homes teñan os mesmos dereitos e oportunidades, ou frear o cambio climático e velar pola sustentabilidade do noso planeta, entre outros. Cando dúas ou máis persoas se unen e colaboran xuntas para conseguir un fin común, fálase de solidariedade. Pero a solidariedade vai máis alá. É compartir e ofrecer axuda ás persoas que o precisan. Falareivos dunha persoa ben solidaria, Vicente Ferrer, que dedicou a súa vida a axudar a persoas moi pobres da India. Vicente tiña un segredo que vos vou compartir. Unha persoa soa pode facer únicamente pequenas cousas para mudar o mundo, pero moitas persoas xuntas poden lograr algo moi grande, como por exemplo construir hospitais, casas dignas ou as escolas de reforzo